Que tal, saúdos? Primeiro debate electoral en Canal Rías Baixas, Portas e o Concello que protagoniza o faladoiro desta noite, co que ademais damos o pistoletazo de saída aos 30 debates electorais que temos organizados aquí nesta casa. Dentro de uns minutos escoitaremos as propostas dos candidatos do Partido Popular, do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Socialista. De contado, Contrastes Portas en Canal Rías Baixas. Que tal, saúdos? Temos por diante 30 debates electorais e o Concello de Portas é o que abre esta xeira de faladoiros coa vista posta no 28 de maio, xornada na que se van celebrar as eleccións municipais neste 2023. De contado escoitamos as propostas e os argumentos dos candidatos do Partido Popular, do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Socialista. Antes, xa saben que poden participar neste programa a través das redes sociais empregando o cancelo que xa están a ver nas súas pantallas, Contrastes Portas. Agora saudamos os convidados desta noite. Aquí á miña dereita o candidato á reelección polo Partido Popular, Ricardo Martínez. Moi boa noite. Moi boa noite. Candidato do Bloque Nacionalista Galego, Arturo Fontán. Moi boa noite. Moi boa noite. E completamos esta mesa de faladoiro, este debate electoral de Portas co candidato do Partido Socialista, Manolo Flores. Moi boa noite. Benvidos os tres a Canal Rías Baixas, a este debate que dedicamos ao seu concello. Se lles parece, arrancamos de contado con ese minuto inicial no que cada un de vostedes pode expoñer as súas ideas iniciais, pero antes de nada, marchamos ata o Concello de Portas na procura de máis datos coa nosa compañeira Alba García. O Concello de Portas, situado na comarca de Caldas, ten unha superficie de pouco máis de 22 km e medio. A localidade segue perdendo poboación, situándose nestes momentos nos 2.851 habitantes, segundo datos do Instituto Nacional de Estatística. No 2019, o Partido Popular recuperaba a maioría absoluta. Na última cita electoral, o PP conseguiu sumar 867 votos, o que se traduciu en 6 concelleiros. O BNG pasou a ser a segunda forza no municipio con 2 edís, grazas ao apoio de 387 veciños. De preto, tamén con 2 actas, Veciños Unidos de Portas. A formación fíxose con 282 papeletas. Ademais, o Partido Socialista regresaba á escena política da localidade, logo de que no 2015 concorresen dentro da lista do bloque xunto con persoas independentes. Hai 4 anos conseguiron un representante grazas a 256 votantes. Deste xeito, Ricardo Martínez facíase co bastón de mando na localidade hai 4 anos. No anterior mandato xa fora terente de alcalde, aínda que naquel momento o PP non gozaba de maioría absoluta. Nas eleccións do 2019 a participación baixou, roldou o 73%, 6 puntos menos que no 2015. Nesta cita de 2023, unha das grandes novidades é que Veciños Unidos de Portas vende anunciar que non formará candidatura. O grupo, nacido dunha escisión do PP, chegara a conseguir no 2015 4 concelleiros. Pois con todos os datos en riba da mesa, imos xa con esa rolda inicial, 60 segundos para cada un dos candidatos. Comezamos polo candidato do Partido Popular por ser a forza máis votada no 2019. Ten 60 segundos a aquela cámara. Moi boas noites, queridos veciños e veciñas. Estamos chegando ao final da legislatura, marcada polos problemas que tuvemos nesta legislatura, como foi o do COVID-19 e, como non, da guerra de Ucrania. Creo que fomos un concello que non deixamos de prestar servicios en toda a comarca durante estos 2 anos de pandemia, e aparte de todo eso fomos capaces, ou cans, de seguir facendo obras e cumprindo os objetivos que tiñamos previstos, como foi aprobar o PESON, como foi a facer a reforma do campo de fútbol da Rapeira. Está en proxecto para licitar ahora mesmo o campo de fútbol de Romai, e, como non, aparte deso, fixeronse outros tipos de obras, como alcantarillaos, a reforma da pista do Mondoiro e todo eso. Creo que en definitiva, creo que somos un equipo que hemos traballado por Portas, que seguiremos intentando traballar por Portas, e que o próximo día 28 esperemos que
nos sigades dando a vosa confianza. Grazas, señor Martínez. Imos co minuto inicial do candidato do Bloque Nacionalista Galego. Ben, boas noites. Eu quero facer na miña primeira intervención un pequeno balance de legislatura. Nos fai 4 anos, os electores do Concello de Portas votaron para que o BNG fose a primeira forza da oposición. Nos aceptamos e afrontamos ese papel con responsabilidade, sempre desde... Perdón. Estamos satisfeitos co traballo feito. Fiscalizamos a acción de goberno desde un punto de vista serio e responsable. Tamén fixemos moitas propostas en positivo. Tamén hai que dicilo, cando había que apoiar ao goberno en temas importantes como o tema do peche da oficina da banca, tamén estuvemos aí. Agora, durante o debate, espero que poidamos presentar as nosas propostas e debatilas co resto de candidatos. Gracias, señor Fontán. Quenda do candidato do Partido Socialista. Ten vostede 60 segundos aquela cámara. Boas noites. Ben, queridos veciños e veciñas de Portas, o vindeiro 28 de maio imos decidir quen vai a gobernar o noso Concello os próximos 4 anos. Preséntome estas eleccións en Peaxes, encabezando a candidatura do Partido Socialista, co obxectivo de garantir aos portenses e ás portensas un Concello con futuro, para facer que as cousas cambien para mellor, apostando sempre pola honradez, a transparencia, o traballo ben feito, a humildade e a constancia. Así é como quero gobernar Portas, e demostrarche que no noso Concello podemos ter o que merecemos. Quero traballar para garantir a estabilidade nos servicios públicos, para ter un modelo de benestar social, primando a sostenibilidade e respetando o medio ambiente. Quero atender as inquedanzas da xente máis nova e garantir a atención dos máis maiores. Quero colaborar tamén con distintas asociacións deportivas, culturais, comunidades de montes e comunidades de aguas, porque somos motores das parroquias. Quero traballar por todo iso e tamén ao mesmo tempo porque as infraestructuras, o ensino, a cultura, a sanidade e o deporte e os demais sectores funcionen. Sei que hai moito que facer para avanzar. Non podemos perder máis tempo. Grazas, señor Flores. Rematou xa este minuto inicial. Tenemos tempo para seguir escoitando os argumentos do Partido Socialista, do BNG e do Partido Popular. Metémonos de cheo xa no primeiro bloque temático. Neste 2023 incorporamos nesta primeira parte do debate infraestructuras, urbanismo, dotacións de servizos públicos e atención ao rural. Ten a palabra o candidato do Partido Popular. Pregúntolle polo feito nesta materia nos últimos 4 anos de goberno. Bueno, creo que hemos feito bastantes temas. Un dos máis importantes, quizás, e que vai marcar o futuro posiblemente do noso Concello, sea a aprobación do PESON. O Concello de Portas non tiña PESON, somos uns dos poucos de toda Galicia que os ten. Son, se non mal recordo, 111. Como sabredes, a lei do solo foi cambiando durante todos estes anos, a última normativa é do 2016, e acabouse de aprobar o PESON con a normativa xa vixente total. Eso por un lado polo PESON, acabase de facer un inventariado do Concello dos biens, porque o último inventariado que tiñamos era do ano 52, na que sí, 11 alegacións, como xa dixe no seu día, é un documento vivo, necesitábamos saber cal era realmente os dominios ou as propiedades do Concello. Eso por outra banda. Durante estes 4 anos renovamos o campo de fútbol da Rapeira, que era unha promesa electoral, e ahora mesmo está pendiente de licitación, está estes días pendiente de salir a licitación o campo de fútbol de Romai. Fíxose na parroquia de Lantaño a reparación da pista do Mondoiro, fíxose algún alcantarillado, reformas de pistas, en Portas fíxose unhas pistas de pádel, pusemos un punto de carga de vehículos eléctricos, montamos a primeira, por así decir, comunidade enerxética de Galicia, que dá corriente ao que é o Concello, o Centro Médico e a Casa de Cultura, etcétera, etcétera, etcétera. Podría decir un montón de cousas de que se han feito en isto. Cambiamos o alumbrado prácticamente, estamos ahora mismo, hemos cambiado casi 80% do alumbrado público
dos cuadros. De contado, seguimos escoitándolo porque así abrimos tamén un pouquiño o debatimos coa quenda do BNG, logo devolvolle a palabra cando queira. Sí, é sorprendente que nos falen de que o PSOE é un éxito cando somos o último concello da provincia en ter PSOE. Evidentemente temos actualizado según a lei porque somos os últimos, entón non podemos terlo de outra forma. 13 anos para aprobar un PSOE que costou 140.000 euros sen facer ni unha sola reunión coa oposición, ningún. Empezouse en novembro de 2008 e aprobouse definitivamente en decembro de 2021. Somos o último da provincia, como decía. De feito, por exemplo, veu a conselleira a Concello a aprobalo e non fomos nin invitados á oposición. Nos, durante todos estes anos, fixemos 14 páxinas de alegacións, fixemos 6 mocións, 3 plenos extraordinarios solicitados polo noso grupo, e agora resulta que nos atopamos no último pleno que se celebrou hai 15 días que o Concello de Portas xa contratou un documento á mesma empresa que fixo o PSOE por 10.000 euros para a corrección de erros dese PSOE. Entón é sorprendente que nos felicitemos por un PSOE que está cheo de erros, como nos presentamos en montón de alegacións, en todos os plenos, mocións, plenos, etcétera, extraordinarios, e non se nos quiso facer caso. Claro, tamén é sorprendente que nos felicitemos de ter un PSOE e despois o alcalde de Portas non cumple o PSOE, porque fai obras sin licencia. Pois na pista dos cabalos de Romai fixeches obras sin licencia. Entonces, claro... Eso non é unha obra miña, pero bueno. Entonces de quen é? Da Comunidade de Montes? Cabaleiros. A de Cabaleiros. O do alcalde. Evidentemente fixeche la TIC por orden túa. De feito, temos aquí algún membro da túa equipo de goberno e non estaban informados desa obra. Porque ademais, indo por encima, xustificaches os gastos como que fueran realizados no colexio de Portas. Eso é moi rastrero. Bueno, estás facendo unhas acusacións bastante graves, pero bueno, evidentemente eu teño probas para xustificalo, por eso digo na Cámara non teño problema en decir. Escoitamos agora o candidato do Partido Socialista e despois continuamos. Bueno, con respecto ao tema do PSOE, pois teño que decir máis ou menos que bueno, foi efectivamente un proxecto que custou moitos cartos, 140.000 euros, que se deron moitas voltas, hai moitos erros, efectivamente. Bueno, a verdade é que 9.680 euros para fazer unha corrección, se seguimos tendo correccións constantemente, pois a verdade é que máis vale non haber feito isto, non? Fíxose un pouco de forma con alevosía e notornidade, sin consultar cos veciños, que é o máis grave, non? Debían saber feito, pois, non sei, algún tipo de xuntanza, consensuarse. Bueno, feito, penso que ahora mesmo o PSOE, a verdade, o que nos dá un pouco quebradeiro de cabeza. De feito, supoño que sabrá que hai un contencioso administrativo do Tribunal Superior de Justicia do día 10 de marzo, onde hai alguén que recurriu este tema, non sei como está ahora mesmo ese... Precisamente o que estou dicindo, a corrección de erro é por ese tema, porque no seu día fixeron unhas alegacións dunhas parcelas que se admitiron por error, non sabemos se foi nos mandamos, teóricamente o equipo se mandou ben, e non se sabe por qué, en urbanismo se sacou, o que pasou, se traspapelou e quedaron fora. Entonces o que se está subsanando son efectivamente esas parcelas. Eu creo que a falta de consenso quizás é o erro que se pode haber cometido desde o Concello. O PSOE cumpleu todos os requisitos de exposición pública e de todas as demais cousas. Na última fase, que é a que collín eu, estábamos na fase solo de permisos de sectoriais. E os sectoriais é, se Aguas de Galicia di 60 metros non se pode tal porque son zonas inundables, non hai volta de folla, o sea, non é dicir que son eu que saco algo de algún sitio ou poño. Se hai unha línea de alta, esos veciños... Pero eso non justifica que parcelas privadas aparezcan como públicas e parcelas públicas aparezcan como privadas, porque en Porta de Conde, as pedras estas cerca da casa de Domingo Fontán, a casa natal de Domingo Fontán, esas pedras aparecen como parque público executado. É dicir, como podemos decirle a un veciño que ten un galpón que aparece como público cando vai a pedir licencia e lle digan, no, é que como aquí no PSOE di que é público non che podo dar licencia. Vamos a estar gastando 10.000 euros cada vez que temos que corrixir un error. Vamos a ver. E eso, o tema é que nós, o BNG, fixemos todas estas cuestións, denunciámolas con tempo e forma no pleno, e non se nos escoita. Porque se dixéramos, bueno, pois non dixestes nada ata que xa estaba asinado. Non, porque vostede leva gobernando 8 anos. Non, eu levo gobernando 4. Damos a palabra ao Partido Popular e despois continuamos. Eu levo gobernando 4. E os 4 que sendo teniente alcalde tamén gobernar ou non? Vale.
Se vamos para atrás, morramos 31 anos. 31 anos. E se seguimos así, toda a vida. E o que lle estou dicindo é, o PSON había que aprobalo, aprobouse, había moitos problemas de licencias de casas que estaban ilegales e todo eso, e co PSON autorizáronse pero os erros e se puxeron tal. E os erros, é o que estamos dicindo, os erros podense corrixir, estánse corrixindo, e non pasa nada. A 10.000 euros cada un? A 10.000 euros cada un? Bueno, a 10.000 euros cada un, diga, que hubo que reformar todo, nada máis. Agora, outros concellos que teñen o PSON están facendo tamén correccións, porque unha vez que tes todo o couso, aparecen cousas puntuales que hai que facer modificacións. Pero que o BNG denunciounas en tempo e forma, púdense correxir antes, e a mesma empresa que cometeu os erros, que me está dicindo que, bueno, traspapeleuse un papel, non sei que, a mesma empresa que fixo a obra, o proxecto por 140.000 euros está volvendo a cobrar por arranxar os seus propios erros. O sea, é surrealista. Pero bueno, avanzando, a min gustaríame facer algunhas... que remate o Partido Popular, que lle quedan máis ou menos uns 50 segundiños do tempo que ten acumulado, se queren engadir algo máis sobre esta cuestión ou seguir avanzando tamén en outros asuntos de infraestructuras, atención ao rural, por exemplo, e despois vostedes terán a ocasión de continuar. Ao final, bueno, o PSON xa está pasado. Ahora, o seguinte paso que teníamos que facer no Concello era facer un inventariado de bens. Porque o problema que se topa ahora era que todas as pistas que hai no Concello, asfaltadas e todo o que había, non estaban postas como do Concello. Entonces, a hora de poder construir, era un problema e por eso se fixo o inventario de bens. E por lei, ademais, o inventario de bens nos Concellos se deberían facer cada ano. Levaban do anos des 54. Fíxose. E de que responsabilidade que leve tantos anos sin facerse? Eu, desde que estou intentando facer as cousas según se poida e se poida marcar. Primeiro hai que facer un PSON, ahora se fixo o inventario de bens, e vamos seguindo paso a paso. Mal feito. Bueno, mal feitos, hai 11 alegacións de tal, pois non debe estar tan mal cando só hai 11 alegacións de todo. Eu presentei 100 comentarios. Damos a palabra ao Bloque Nacionalista Galego. Sí, eu quería avanzar, porque tampouco non avanzamos en propostas, non? Entonces, as nosas propostas viran en torno a 5 eixos, non? Un eixo sería as parcelarias, temos que acelerar o tema das parcelarias, non é cuestión municipal, pero sí que temos que presionar a Xunta para que a parroquia de Briallos, que leva 24 anos coa parcelaria, avance, a de Romai 22 anos tamén. Outro eixo sería o tema de saneamento e abastecemento, é dicir, hai grandes zonas da parroquia de Portas que sigue sen abastecemento de agua municipal, o saneamento non funciona, especialmente na parroquia de Lantaño hai moitas zonas sin saneamento, e as depuradoras, as decantadoras que hai agora non funcionan, e temos que avanzar moito en ese eixo. Outro eixo sería a estrada de Romai a Portas. Agora a Diputación acaba de facer unha reforma, un lavado de cara con asfalto, pero empezouse o anchamento desa carretera hai 18 anos, e nos últimos 8 non se avanzou absolutamente nada. O candidato do Partido Popular comprometeuse de que iba a falar cos veciños para pedir os terrenos, seguimos esperando. Entón, eu creo que é unha necesidade imperiosa en Portas. Outro eixo serían os equipamentos, faltan equipamentos. O candidato do Partido Popular comprometeuse hai 4 anos a que iba a reformar a Escola de Música, o edificio da Escola de Música, sigue sin reformarse. A pista de polideportiva en Briallos leva 8 anos comprometida por unha moción que presentou o BNG no seu momento. O campo de fútbol de Romai preténdese facer unha obra de 54 metros de ancho, cando o campo de fútbol da Rapeira ten 64, é dicir, 10 metros menos. Creemos que é necesario un novo patio cuberto no colexio e algún ensanche de camiños. E unha pincelada nada máis, o quinto eixo, o tema de mantemento, é dicir, temos que invertir máis en mantemento, porque o pabellón de Romai ten humidades, as pistas de pádel inúndanse cada vez que chove fuerte, etc. Imos co Partido Socialista, despois volvemos outra vez coa rola de intervencións. Bueno, eu neste bloque tamén quería facer hincapé no urbanismo de Portas, non? Para levar un poquinho os temas todos por orden. Portas neste momento non ten centro urbano, non temos unha plaza que diga que Portas é un concello con centro urbano propiamente dito. Nos, o Partido Socialista de Portas, quere facer este tema realidade, non? Nos enviamos unha nota de prensa fai uns días onde demandamos o edil do concello solicitando que presentara un proxecto de humanización para Portas, porque consideramos que é unha obra necesaria. Ahora mesmo temos que avanzar cos tempos,
demandamos a falta deste e outros proxectos que non están levando a cabo. Non se presentan solicitudes correspondentes aos plans que sinala a Diputación de Pontevedra. Falamos de hai o ano pasado, o plan Riazpón, onde aí deixamos de ingresar máis de 300.000 euros. Este ano o plan 2030, onde hai outros 300.000 euros que non se solicitaron, non sei por qué, que finalizan precisamente ahora no finales de abril. Son cartos que se están indo polo sumidero, non? Isto non se pode consentir. Non debemos de precisar cartos, digo, en Portas, porque realmente se deixamos escapar isto. Polo contrario, durante os últimos 8 anos de goberno socialista na Diputación, en Portas entraron máis de 5,5 millóns para investimentos. A ver, un alcalde ten que estar atento a conquerir a financiación, está claro. Un segundinho, por favor, termino ahora. Sí, temos ocasión tamén, senón, para non ir acumulando moitos retrasos nos tempos, se lle parece, devolvemos a palabra ao Partido Popular e así volvemos a arrancar a rolda para que poidan intervir todos vostedes. Vamos a ver, no respecto das planes de administración, llevo escalamente 2 anos que eran para terrenos municipais. Cal é o problema que ten Portas? O problema que ten Portas é que todas as carreteras son da Diputación. Entonces, nas zonas esas eran da Diputación. Non me refiero a eso. Fomos a falar co diputado e todo eso, e quedamos en que no futuro, máis pa diante, intentarían ver como solucionábamos o problema ali de humanizar o que era a Rapeira, onde está o colexio, a zona aquela toda. Eso xa o temos falado con eles. Hai tempo. Pero bueno, non sei se informaron ben ou non. Non fomos só ademais a esa reunión, o sea que hai testigos. E por outro lado, o que está dicindo Arturo, a mí me parece moi ben, e falamos moi ben, claro que todos queremos ter o alcantarillado, todos queremos ter todas esas infraestructuras, pero todas esas infraestructuras costan uns cartos, entonces hai que ir pouco a pouco. Nos, este Concello, estuvo invertindo todos os anos, está invertido en alcantarillado, en mantenimiento de carreteras, en todo o demais. O presuposto é o que temos, e non hai máis. O sea, non podemos estirar máis a manta do que temos. Temos que ir pouco a pouco. Pois imos co candidato do bloque. Eu pensaba que íbamos a falar de economía no seguinte bloque, pero se queredes dando unhas pinceladas. O tema que decía Manolo ten toda a razón. Aquí hai un titular do Diario de Pontevedra donde di que o Concello de Portas foi o único concello de toda a provincia de Pontevedra que non se presentou ao Riazpón. O Riazpón, todos os concellos da comarca, todos, Catoira, Caldas, Cuntis, Moraña, Pontecesures e Valga, todos recibiron unha media de 400.000 euros. Entón, claro, o noso problema que temos en Portas é que temos un concello infrafinanciado. Infrafinanciado porque non temos ingresos por actividades económicas e non temos ingresos por licencias urbanísticas. Entonces, temos o que temos. Entonces, como nunha economía familiar, é dicir, cando ti tes poucos cartos, tes que administrarlos moi ben. E non podes perder oportunidades de ingresar cartos cando tes oportunidades moi claras da Diputación. Porque o que mencionou Manolo ten razón. É dicir, pero é que no 2018 tamén nos pasou o mismo co Deporrense. Outro proxecto de Diputación con 11 millóns de euros que non nos presentamos. Entonces, claro, por exemplo, o proxecto este que estábamos dicindo da Diputación, o Riazpón, era perfecto, era como feito como un calcetín para un pé para a Escola de Música de Portas. Algo que levamos comprometidos. O Riazpón. A Riazpón, do 2030 deste ano, ao Concello de Portas correspondelle 200 como máximo 250.000 euros. Claro, no deste ano, pero non no ano pasado. E de todas formas somos o único concello que non se presentou. A reforma da Escola de Música vai a 600.000 euros. Entonces, claro, o problema está en que non é conseguir o 250, é conseguir os 600.000. Entonces, se ti non tes o problema é non presentarse as convocatorias. Os 200 ou 300.000 euros restantes, non podes ir a esa obra. Pero, Ricardo, seamos reales. Hai que presentar un proxecto. Nos vamos a presentar un proxecto para o Riazpón.
Pois será para o 23, ou 2030 este ano será. Damos 30 segundos adicionais ao Bloque Nacionalista Galego e imos co Partido Socialista. Vale, gustaríame terminar con respecto ao tema de infraestructuras, pois, tema de mantemento, non? O pabillón de Romai, fai 8 anos, gastáronse ali casi medio millón de euros, gastouse no chan da instalación 56.000 euros e agora resulta que polos charcos está despegado, está levantado, non? E como eso, a pista de pádel, que se gastaron 166.000 euros, pois están inundado cando chove, as luces están xiradas para arriba iluminando o ceo porque deslumbran, o mobiliario da azucareira foi posto a venta en internet, non sei quen foi, o parking de autocaravanas que se fixo na azucareira resulta que van ali os coches a facer derrapes, nos denunciamos nun pleno e quedou en nada, nin se denunciou a Diputación, perdón, a Garda Civil. A cheminea gastóronse 33.000 euros en reparala e sigue sin poder utilizarse, a piscina leva 4 anos sin utilizarse, en fin, podría seguir así ata o infinito. Imos co Partido Socialista, que ainda lle quedan uns 2 minutos de intervención. Bueno, pues neste caso agora sí que me vou a referir ao saneamento. O saneamento, pois, eu penso que para o Partido Socialista é unha prioridade como goberno. Non podemos sufrir máis demora naqueles lugares onde non hai saneamento, onde non está instalado depuradoras e decantadoras, pois que hai, agora neste momento, pois están funcionando bastante mal, instalación defectuosas por falta de mantenimento, hai veciños que o levan disfrutando de fai anos e outros veciños que non están disfrutando. Eso, desde logo, non podemos ter en portas veciños de primeira e de segunda, veciños que estén disfrutando de servicios e outros que non estén disfrutando. Entendo que é complicado, que non se pode facer toda vez, pero vamos a ver, nestes últimos 4 anos o investimento do Concello de Portas en saneamento foron exactamente de 388.193 euros, un 20% do plan Concellos. Bueno, isto non pode ser, outros concellos limítrofes, digamos, xa Valga, por Tesures, pois están tendo convenios ca Xunta de Galicia onde están invertindo un 80-20, en 80% en saneamento e 20% a través do Concello, non? Isto é o que debíamos facer en Portas, o sea, Valga, por exemplo, pois 390.000 euros ao ano para saneamento, Campo Lameiro 300.000 euros para saneamento, Portas cero. Isto non se pode consentir, non? Inclusive Caldas, que é de outro color político, digamos, e tamén ten convenios ca Xunta de Galicia para o tema do saneamento. Pero, bueno, xa sabemos que as obras van enterradas e non se ven. O sea que, vamos, por iso imos facer ao revés. Se chegamos a gobernar, pois imos invertir o 80% en saneamento e o 20% en outras obras. Iso que pretendemos facer, non? E así, pois, rematar o saneamento dunha vez, porque eu penso que é o máis imprescindible hoxe en día para un concello rural como... É que non é tan complicado, Portas son 4 parroquias, e realmente, bueno, digo complicado, que non é complicado, pero, bueno, tampouco non é imposible, non? Nos propoñemos un saneamento equitativo, integral, nos próximos 4 anos. Se pode ser con convenio, xa digo, da Xunta, e mellor, como primeira medida. Bueno, falei antes tamén un pouco do tema da humanización, que falei, vou a meter un pouco unha coletilla, que a parte que falaba eu do tema da humanización da plaza da Rapeira, para facer un centro urbano, pois tampouco me quero olvidar de outras plazas que hai noutras parroquias, non? Onde tamén se poden facer actuacións, ben, tamén a través deste Riazpón, ou 2030, como pode ser a Plaza de San Blas en Briallos, ou Fontena en Antaño, Currás, en Romai, bueno, etcétera, etcétera. Con respecto á pista polideportiva de Briallo, se pode facer un capé sobre isto? 10 segundinhos máis e imos xa con as últimas intervencións. En Briallo non queremos a pista polideportiva. Xo digo claramente, son de Briallo. Falei con todas as asociacións, comunidades, non queremos a pista deportiva. Eu sei que iban ao noso programa, fai 4 anos, e iban a outros programas tamén, pero hoxe en día non a queremos. Non a queremos porque realmente Briallo que necesita un centro cultural. E o tío sabes tamén que non temos onde reunirnos. Entonces, mira, este tema, consensuo coa xente e agradecería que falaras con eles e que o tuveras en consideración. Bueno, pois lle demos aí uns segundiños adicionais ao Partido Socialista, vámoslo compensar dándolle ao Partido Popular e ao Bloque Nacionalista Galego uns 30 segundos a cada formación. O Partido Popular. Vamos a ver, o da pista deportiva e o entorno do albergue é o que falamos. Foi unha proposta do Bloque, sai de aí 8 anos, non? E nosa tamén, foi. E vosa tamén. Sí. Aprobouse en pleno por maioría e foi un compromiso que se adquiriu no pleno. Entonces, eu, cando se din conseguido os cartos que ao Concello non lle vai costar nada esa obra, pois faise.
Ahora que está a obra, o sea, para adjudicar proxecto feito e todo eso, que os veciños digan que non a queren, o que queres? Que che digan. As obras, non podemos andar dicindo o se queremos isto, todas as obras levan un camiño. Hai que fazer un proxecto, leva unha tal, unha licitación, uns permisos... Damos esa palabra ao Bloque Nacionalista Galego e a publicidade. A pista de polideportiva é unha exigencia histórica, é dicir, unha debe histórica do Concello con Priallos. Eu creo que hai que facela, por suposto. Está a 5 minutos de Caldas, igual que está as pistas de pádel e está a piscina municipal. Está a 5 minutos de Caldas. O que é injusto é que unha proposta que se fixou en 2015, que se aprobou por unanimidade, que tiña, a moción decía que tiña que ser incluída no orzamento de 2016, se fagan unhas pistas de pádel que costan 166.000 euros e non se faga unha pequena pista deportiva en Priallos. Entón, esa é a cuestión. É dicir, é unha débeda histórica e está aprobada para facerse en 2016. Bueno, pois así comeza este Contrastes Portas, xa completamos o primeiro treito do programa, publicidade e a volta continuamos. Pois nada, aquí continuamos no Contrastes Portas, debate electoral en Canal Rías Baixas. Imos xa avanzando nos contidos do programa e marchamos xa cara ao segundo bloque temático no que falamos de economía, de emprego, de sectores productivos e tamén de turismo. Nesta parte do programa arranca a quenda de intervencións o candidato do Bloque Nacionalista Galego, cando queira. Ben, bueno, xa dixemos no bloque anterior algunhas cousas sobre que o Concello está infrafinanciado, pero sobre todo o problema que temos no Concello de Portas é a falta de xestión económica, é dicir, a xestión económica actual é neglixente. 31 anos de gobernos consecutivos do Partido Popular fixeron que non se cumpre ningunha das reglas de xestión económica impostas por lei. De feito, hai informes internos do Concello que falan de cousas moi graves, non? Non se respetan os orzamentos non se aproban en tempo, pero é que os orzamentos teñen unhas partidas que é obligatorio que non se poden sobrepasar, é dicir, ten que haber uns procedementos administrativos polos cales, antes de contratar algo, pois ten que haber cartos na partida, eso non se respeta. Por outra parte, se temos unha mala xestión económica, por outra parte, temos un Concello infrafinanciado, donde non optamos a subvencións de outras administracións, como, bueno, xa dixen, é dicir, ser o único Concello da provincia de Pontevedra que non o facemos, entón, ante eso, é moi difícil avanzar. Entón, cal é a nosa proposta a respecto da xestión económica? Facer todo o contrario que vostedes, cumplir a lei. Cumplir a lei é facer unha xestión rigurosa e eficaz, non? O que faríamos calquera na nosa economía familiar, non? Acabar cos contratos a dedo, que de forma sistemática se fan a dedo no Concello de Portas, e podo poñer moitos exemplos, pero todas as obras do Concello de Portas casualmente teñen a cifra máxica de 48.300 e pico euros, porque claro, se son 40.000 máis IBE, ou menos de 40.000 máis IBE, poden ser contratos menores, non? E os servizos o mismo, podo poñer un montón de exemplos de obras de servizos que non sobrepasan os 15.000 máis IBE, casualmente, non? Para poder darlos a dedo. E logo acabar cos contratos verbais, contratos sen contrato, que chamo eu, non? Podemos poñer exemplos. A asesoría laboral, o que fai a empresa que fai as nóminas dos traballadores, non ten contrato. Pero que a asesoría xurídica, o que nos asesora xurídicamente no Concello, non ten contrato. Pero que o servicio de prensa, que é un concelleiro do Partido Popular de Ponte Caldelas, non ten contrato. Pero lle pagamos todos os meses, non? O mantemento do lumeado e así sucesivamente. Entón, nos comprometemos a evitar estas prácticas. Damos tamén 2 minutos aos argumentos do Partido Socialista. Bueno, eu en este bloque quería facer hincapé que me chama moito a atención, non me fixo falta estar moito tempo como concelleiro estes últimos 4 anos, porque a verdade é que solamente no último pleno que asistín como público, pois a verdade é que quedei impresionado, o que ali se falou no último pleno. Bueno, por decir unha cousa, entendo que non existe no Concello pois ni siquiera un rexistro contable para verificar a totalidade dos contratos administrativos nin vixentes que ten o Concello. O sea, non temos un rexistro de contable para saber realmente o que se gasta no Concello. Isto, bueno, o vexo inaudito, vamos. Non sei. Logo, apróbase, polo que vi no último, polo que eu escoitei no último pleno,
pois apróbase por maioría o recoñecemento extrajudicial de crédito, correspondente ao orzamento sin contratos, sin tramitacións, o sea, non se fan contratos, fanse a dedo, bueno, en definitiva, leo textualmente o que un informe da secretaria, que, bueno, agradezco ao Bloque Nacionalista Galego que conseguir este informe, donde pon textualmente a secretaria: obrigas que non foron tramitadas por falla de consignación presupuestaria ou negligencias varias ou derivadas de actuacións irregulares diversas como pode ser a contratación verbal. Isto o di o informe da secretaria. Apróbase orzamentos pois de case 2 millóns de euros pois sin consenso de nadie, da oposición. É o último día, o día 31 de marzo, que é o último día que ten o último día que se pode facer. Apróbanse tamén orzamentos, como digo, liquidación de contas do ano 2022, pois polo que vexo aquí, pois saltanse que se gastaron máis cartos disponibles, saltas a torera os créditos disponibles. Bueno, e logo o tema dos reparos. Bueno, os reparos que tamén agradezco pois tamén ao Bloque Nacionalista Galego pois que fixera encapé neste tema, e que tamén no informe que presenta a secretaria pois di que suman un total de casi 1 millón de euros os reparos de facturas que non están, de unha maneira que non están non se sabe de que son realmente. Bueno, que te parece, deixámola aquí, temos ocasión despois de continuar escoitando os argumentos do Partido Socialista. Agora, que anda do Partido Popular, temos críticas á xestión económica, esas facturas, como valora o traballo feito nestes últimos 4 anos? Bueno, estou un pouco, sorprendido, polo menos. Polo menos sorprendido. Eu, cando entrei no ano 19, a deuda do Concello era de 570.000. Racho no 2015. Bueno, Racho no 2015. Daquelas era máis ainda. O sea, cando entrei eu no arqueo, quedaban 570.000 euros por pagar ao Concello. Despois falarei eu dese tema. Hoxe en día non hai deuda. O sea, que moi mala gestión. É pequena pre-deuda. Bueno, no, hai un adianto de diputacións, que eso non computa como deuda. E son 60.000 euros, creo, algo así. Non, debe ser da hipoteca da finca da Azcoreira, ainda. No, nada. Bueno, non sei. Vamos a poñer. No, porque non te quero decir unha cosa para que despois me digas ti outra. Pero bueno. O período medio de pago son de 12 días. E o dos reparos, se fijaste, os reparos todos que hai prácticamente son que non se poden pagar os traballadores, que non se poden pagar os servicios prestados, palumao, cousas desas. Porque o último reparo que estás falando, Manolo, de reconocimiento de deuda, son o contrato con Endesa, acabou o 14 de diciembre, Endesa facturou o día 15, e por facturar o día 15, a secretaria puso o reparo a todas as facturas de Endesa que pasou de aí para atrás. Eso era 48%. No, está facendo trampas usted. No estou facendo trampas. Eso era 87% casi das facturas que se levaron de reparos. Pero bueno, pero igual, xa non vamos a entrar neso. Ricardo, o informe onde califica en materia de xestión económica financiera o Concello, a secretaria informa di... falando tanto, reparos ten Pontevedra, ten Pollo, ten Cuntis. Que Concello non ten reparos? Porque se rompe unha tubería de agua ou se rompe, cando foi aí atrás, que roubaron na estación de agua e hubo que reparar a agua en tempo récord, sin contrato e todo eso... Aí a secretaria non fixo reparos, a eso non fixo reparos. Sí que puxo reparos. Imos co Bloque Nacionalista Galego, que ademais decía que tiña moito que decir nesta quenda, cando queira. É que pretende enganarnos, porque a secretaria non fai reparos de obras de urxencia, fai reparos de, volvolle a repetir, porque non quere pagar as nóminas, porque a asesoría laboral non ten contrato. E entonces a asesoría laboral non lle pasou os datos dos traballadores á secretaria, entonces a secretaria ten que facer un reparo. Cando estamos falando de un reparo, o caso de unha factura concreta, non é a factura concreta, que son 44 reparos ao longo do ano. 44 reparos que supón 1 millón de euros. É dicir, a metade do orzamento ten reparos. Pero por qué? Volvo a insistir. A asesoría laboral non ten contrato, a asesoría xurídica non ten contrato, o servicio de prensa non ten contrato, claro. É que como non vai a facer reparos a eso? Despois falábamos da débeda. Bueno, a débeda, mire, do plan Concellos que mencionaba Manolo, por exemplo, voulle poñer un exemplo nada máis.
sabe que hai 3 liñas, bueno, pois o Concello de Portas todos os anos retrae cartos da liña 1 que dé investimentos para a liña 2 para pagar débeda. Entón, por exemplo, en 2021 pagou 74.000 euros de débeda. E claro, e non me diga, se calquera da economía familiar que estábamos falando antes, tes unha hipoteca, ti tes todos os meses que pagar. Claro, se vostede entrou no 2015 con débedas a 9 anos vista, pois claro que ou a 7 anos vista é normal que estén canceladas. Porque hai un contrato máis importante que era da época do Plan Montoro, que era do 2012. Claro, en 2022 está rematado, por suposto, porque fomos pagando as mensualidades, non porque fixéramos un esforzo extraordinario. Como que non fixemos un esforzo extraordinario? Cando o ano pasado pagamos os 110.000 euros que se debía do Plan IDAE, do plan de adianto de seches, porque se pagaba non sei que, e dixenche, págase precisamente para poder quedar o Concello liberado e poder contratar o persoal. 20 segundos para o bloque e imos co PSOE. Resulta que no 2021 fan un adianto de 6 meses do que faltaba por pagar, pero logo, en xullo de 2022, solicita ao Pleno da Corporación unha autorización para contratar un crédito para facer o campo de fútbol de Romai. É dicir, que me está contando? Imos co Partido Socialista. Pago 6 meses. Bueno, un inciso primeiro do informe onde califica a secretaria en materia de xestión económica e financeira do Concello como infracción moi grave. Iso que pon o informe da secretaria. E bueno, ahora mesmo pois quero un pouquiño falar de outro tema, quero falar dos impostos. Vamos a ver, impostos pois que o goberno que agora está no Concello aprobou sin consenso cos demais grupos da oposición, que se fixeron por decreto. Por certo, un dos máis altos da comarca, non? Temos unhas taxas moi altas de servicios públicos e non son dos máis dos mellores que digamos, non? Pois ben, o Partido Socialista se chega a gobernar este Concello, propón revisar a situación e acordar os impostos para a ciudadanía. Uns impostos xustos e acordos ao modelo do Concello, equitativos e democráticamente consensuados con todas as forzas. O que hai que facer é, de alguna maneira, consensuar o tema dos impostos. Non se pode facer uns impostos así a libre albedrío. Pode, se quere responder agora ou se quere esperar a súa quenda, que quedanlle 50 segundos ao candidato do Partido Socialista. Bueno, que logo vou falar tamén de outro tema, entón antes de seguir con outro tema... Pois se quere, deixamos que responda e intercambiamos aí... O conocemento, o Concello, na miña legislatura non sube ningún imposto. No, pero bueno, xa desde outra legislatura xa ven con uns impostos xa En demasiado. a de Víctor creo que tampouco. Entonces, creo que todos os concellos nos últimos 7 ou 8 anos subiron os impostos en todos os lados, indirectamente ou indirectamente. Pero seguimos sendo os máis altos da comarca. Segueu cos mesmos impostos desde aquela. Pero bueno, deixamos o Partido Socialista que remate e imos con vostede. Bueno, é que agora quería falar tamén un pouquiño do tema da industria de Portas, non? Portas, pois seguimos tendo en Portas un concello sin industria, sin prácticamente empresas, verdad? Realmente só temos en Porta 2 empresas que superen os 5 traballadores. E isto é porque non temos un polígono industrial. O sea, falábamos antes do Pexón, hai un polígono industrial da zona da Peroxa que está catalogado como polígono industrial. Bueno, non sei se o alcalde nos pode comentar se hai unha probabilidade de que este polígono de alguna maneira se poida convertir en un polígono industrial, como decía, non? Pois precisamente imos coa... O objetivo de facer o Pexón é facer unha zona industrial é para iso, para que podamos ter solo industrial, porque antes non tiñamos e non había posibilidad de facelo. Pero cando? Porque sempre se atribúe a todo a que non hai cartos, pero... Os polígonos industriales, primeiro, hubo que aprobar o Pexón. Ahora está aprobado o Pexón e a partir de ahora habrá que deber de desarrollar o polígono industrial. Pois es parece seguimos avanzando falando de sectores productivos, de emprego, doulle a palabra ao Partido Popular precisamente para continuar avanzando no debate. Falamos pois iso de emprego, de sectores productivos na localidade, tamén partindo do que dicía o candidato do Partido Socialista. Cando que ia? Bueno, sabemos que Portas é prácticamente unha poboación que vive do campo, sobre todo do viñedo e da madeira. Desde o Concello, todo o que poidamos axudar as bodegas e os viticultores, todo eso estáse facendo. Estáse facendo desde cursos para podas, demais de sulfato, ademais cousas.
Que me dices que de facer a industria? Para facer a industria temos que facer o polígono industrial, que hai que desarrollalo, esas cousas. De momento, industria non temos. Bueno, de todas formas, agora que falaches un pouco do tema vitivinícola, unha palabra complicada. Unha palabra complicada. Bueno, pois nós o que queremos en Portas hai 5 bodegas que eu sepa agora mesmo de viño e albariño, non? Entón, nós, como proposta do Partido Socialista, pois queremos dar a coñecer estas bodegas. Por exemplo, pensamos facer, por exemplo, a Semana Enolóxica en Portas, coincidindo co Porta América. O sea, hai eventos en Portas onde hai moita xente, onde pasa moita xente, e debíamos un pouco pois axudar a estas bodegas de alguma maneira a crecer, non? E a darse a conocer. Imos deixar que interveña tamén o candidato do Bloque Nacionalista Galego. Seguimos falando de emprego, de sectores productivos. Sí, bueno, as verbas do candidato do Partido Popular deixan ben claro que a falta de ideas, non? Bueno, eu tiña aquí apuntado a falta de chan empresarial, é evidente o espacio destinado según o PSOE para isto é totalmente insuficiente, non? Pero, bueno, ideas, pois volvo a recalcar o impulso ás parcelarias que temos que dar, e, sobre todo, o tema de agilizar as licencias. O que non pode ser, o que está sucedendo hoxe en día no Concello de Portas, é que estamos tardando 2 anos en darlle unha licencia simplemente por un momento de terras. Entón, claro, é que é imposible asentar ningún tipo de empresa ou negocio ou unha familia que quere facer unha casa cando tardamos ano e medio en darlle unha licencia. Fai 15 días tuvemos pleno e foron nos decretos de alcaldía pois 2 licencias que tardaron eso, unha 2 anos e outra 1 ano e medio. É absolutamente imposible facer nada desta forma, non? E tamén mencionar moi rapidamente o tema de, bueno, pues, agilizar o tema de contratos a través de subvencións de xunta ou deputación, non? Porque estamos vendo, por exemplo, o ano pasado contratouse un peón forestal en agosto, empezou a traballar en agosto, e o incendio grande que hubo en Romai foi en xullo, o sea, xa chegou tarde, non? É dicir, estamos contratando en base a subvencións e estamos chegando tarde, o sea, non pode ser. A xestión económica lamentable e a xestión de licencias, urbanismo e de contratos é o mesmo. Vamos a ver. No tema de licencias e todo eso, como cambiou todo este sistema, cada vez é máis complicado, porque piden máis papeles e máis todo eso, como sabrás, no último pleno xa o falamos, hemos reforzado o Departamento de Urbanismo para agilizar e para poñer un pouco o día. Un contrato de 90 horas. Con 90 horas vamos a resolver. De momento, seguirá habendo contrato de 90 horas, sabes que ten que ser un funcionario. O problema destas cousas é que non enganemos a xente dicindo que con 90 horas vamos a resolver o problema. O problema destas cousas é que non podes coller a cualquier persoa da calle e poñalo no Concello e que faga licencias, porque se fora así tan fácil, pois o Concello sería fácil contratar unha empresa externa e dicir, mire, usted paga licencias estas e poñame o día, pero non se pode, porque ten que ser a arquitecta a que finalmente firme. Entonces, pero a culpa que estamos... de BNG ou de que goberna? A culpa non é de ninguén, non? Non é de ninguén. Vale, non estamos falando de ninguén. Nós estamos estudiando para agilizar ese problema que temos. O agilizar fixemos un convenio con Caldas e Caldas está botando unha man. De momento son 90 horas, porque o que se podía, e cando chegan a 90 horas e non estamos supostos o día, volveremos a poñer outras 90 horas ou a que fagan falta. Deixamos que interveña tamén o candidato do Partido Socialista. Sí, con respecto a isto, nós o que propoñemos é crear unha oficina de urbanismo e realmente que a persoa que ten que estar licitando todos estes temas pois a arquitecta, en este caso, pois este a pleno rendimento todos os días da semana. É inconcebible pois que durante 2 días, onde un día o luns que está traballando no Concello teña que atender ao personal e o miércoles teña que andar por as obras aí, non é normal que poida avanzar. O sea, hai proxectos que levan 2 anos para poder facerse, non? Está ben que haxa xente que teña convenios poden vir de Caldas a botarnos unha man, que, bueno, creo que no último pleno solicitou o BNG creo que foi a ver como estaba feito ese convenio, bueno, pero bueno, non sei se lle dou resposta ou non lle dou resposta o alcalde. O que está claro é que, bueno, temos que avanzar nese tema e non podemos ter unha oficina de urbanismo así desa maneira tan escasa. Quedáballe un minutiño escaso para rematar de falar dos sectores productivos e despois continuamos falando do turismo na localidade. Cando queira. Vamos a ver, os sectores productivos é o que estamos falando. Temos que volver a intentar facer ahora mesmo
temos polígonos ao redor do concello, que eso tamén delimita un pouco a capacidade de que se asenten industrias no noso concello, porque temos a Caldas ao lado, temos o polígono de Ballón, temos o polígono de Curromeis, e de todas maneiras, de momento, tendremos que intentar facer o polígono da Quella para intentar atraer fábricas ou algunha industria para ali. Independentemente do que é a nosa base, que a base é vinícola e forestal. Das parcelarias están andando. Agora a de Briallos está na última fase, hubo recursos demais, hai que estar pendientes para a entrega das fincas a que resolva Santiago do recurso. A de Romai hubo demasiados cambios de titularidade, e agora pronto van a mandar, polo que me teño entendido, que dixeron os da parcelaria, as fincas definitivas en principio un bofeto para que haya as alegacións pertinentes para facer os camiños. Bueno, pois parece que seguimos falando de sectores importantes da economía das Rías Baixas, como é o caso do turismo. Dicían os candidatos que no Concello de Portas a cuestión do viño é tamén fundamental na economía. Podemos enlazar, se queren, tamén nesta seguinte rolda de intervencións estas dúas cuestións, o viño e o turismo. Comezamos polo candidato do BNG para escoitar as súas propostas en materia de turismo. A ver, en temas de turismo é evidente que, por exemplo, está tendo moi bo éxito a Vía Verde, e a raíz deso, pois, volver a pedir outra vez que a riqueza que ten o Concello de Portas é unha riqueza paisaxística, natural. Entonces podemos facer moitas rutas de senderismo e podemos facer moitas actividades deportivas asociadas a eso. É dicir, eu vexo que en Cuntis, en Moraña, hai carreiras de todo tipo, hai carreiras, actividades deportivas, en Meis, en Meaño, en todos os sitios, menos en Portas. En Portas non hai ningún tipo de actividade nin para bicicletas, nin para carreiras de monte ou carreiras de 10 kilómetros, e iso atrae moita xente, porque atrae xente de toda Galicia para este tipo de carreiras, e sobre todo as rutas de senderismo, pues, bueno, que temos o río Umia desperdiciado, é dicir, que temos a playa fluvial ali medio olvidada, pero temos o Muiño de Afonso, que é unha maravilla o que temos ali, pero totalmente abandonado. Entonces, eu creo que temos que poñer en valor, pois eso, os bens naturais que temos, e darlle promoción. Estamos moi preto de zonas como Vila García, como o Salnés, somos a porta do Salnés, entón podemos promocionar o turismo rural. Desde a página web do Concello hai casas rurais en Portas que non se fai divulgación desas casas. Temos un parking de autocaravanas que parecía en principio unha boa iniciativa, pero despois vemos que está cheo de derrapes ali, entón vayas a hora que vayas, ali nunca hai ninguna autocaravana, porque é imposible. En fin, eu creo que poñer en valor a riqueza natural que temos no noso Concello. Eu vou reiterar no mismo, reiterome que un dos eventos máis importantes que ahora mismo hai en Portas para a través de turismo pois é o tema do Porta América. O Porta América pois atrae moita xente a Portas. Queremos aproveitar, como dixen antes, esta semana para facer máis actividades. Queremos facer a Semana Enolóxica de Portas, 5 bodegas que poden participar, e durante esos días pois eles mostrarse e dar a conocer os seus viños, non? De alguma maneira Portas pois necesita mostrarse e darse a coñecer, non? Que a xente veña, bueno, e non son o Porta América, pois temos, por exemplo, outros eventos como é o Rally Mix, que tamén está funcionando moi ben en Portas, a festa do cocido porco celta, que asistín hai pouco tempo, é verdade que é un evento moi interesante. Bueno, pero non solamente tampouco esos eventos, senón outros eventos tamén a nivel parroquial, como poden ser as festas de San Bieito, as festas de Briallos, a Romería de Briallos do San Brais, Lantaño, bueno, xa dixemos San Bieito, San Juan de Portas, festa do Viño de Romai, por exemplo. Son eventos que realmente son nosos e temos que seguir cultivando esos eventos turísticamente. Bueno, pues son importantes tamén para que a xente poida vir. Para todo isto temos que ter axudas para distintas asociacións, comunidades de montes, para que estas entidades pois tamén poidan teñan ideas e poidan colaborar tamén con estas cousas, non? Temos que tamén ensalzar a figura de Domingo Fontán, un personaxe moi importante en Portas. Temos que recuperar o seu legado.
temos que facer, nós propoñemos facer un museo a Domingo Fontán, que é unha das figuras máis ilustres que temos ahora mesmo no Concello, non deixar que o seu legado se marche para outros sitios, non? Fai pouco un mapa que levou o Concello de Larín, realmente é unha pena, non? E tamén potenciar o Camiño de Santiago. O Camiño de Santiago pasa por Portas, casualmente pola miña parroquia de Briallos, e sen dúbida tamén é de interés turístico internacional, non? Temos que aproveitar que esa xente toda que pasa polo camiño para enseñar é dicir, que é Portas, non? Bueno, creo que en resumen o sector productivo de Portas pasa pola creación destas cousas que acabo de decir. Pois imos coitar o candidato do Partido Popular. Home, bueno, pois me alegro de que o Bloque que lle guste ahora a Vía Verde, porque no seu momento opúsose, pero bueno, ahora é un éxito. Eu prefería que tuvera un tren. Tamén tuveches, cando un sabe que non hai tren, hai que buscar alternativas. Entonces, bueno, e tamén casi tu puseches a que viñera por América para Portas. Alégrome de que ahora que... Cando nos puxemos por América? E tamén tu puseches un pouco... Estamos encantados que este por América. De feito, o por América é a única actividade. O Rally Mix tamén, puseches e pegas. E agora parece, Dios, aquí... Pero en que se basa vostede para decir que eu non quero Rally Mix e non quero por América? O por América é unha actividade que se fai na finca do Azucareira que deixa a finca do Azucareira mellor do que estaba previamente. É un exquisito. Piden os seus seguros, teñen os seus permisos e deixan a finca mellor do que estaba. Non como, por exemplo, o Japo Day, que se fai sin seguro, que se fai sin autorización por escrito, que utilizan a piscina cando os veciños non poden utilizar, con derrapes a 2 metros das persoas. Ese é o legado que nos quere deixar. O sea, pero cando eu xamais dixen que non quero... Me alegro por eso. O que vamos. Deixamos de continuar candidato do Partido Popular. Pero non diga mentiras. Creo que nós, desde o Concello, apoyamos a todas as asociacións. De feito, moitos reparos tamén das secretarias son polas axudas que lle damos a reparación. Claro, a dedo. A dedo non. Na anterior legislatura, cando vostede foi... Claro. Vamos deixar que se explique, despois que chamala vostede. Son a dedo, sí ou non? Veña, candidato do Partido Popular. Podo falar ou non podo falar? Sí, por suposto. Nós, desde o Concello, lle damos a cobertura a todas as asociacións e todas as comisións de festas. A todas, sin distinguir a nadie. E temos fijado unha cantidad para todos. E sabes? Non se lle dá o mismo a todas. Non se lle dá o mismo a todas. Vamos deixar que remate e xa escoitamos a vostede. Dase a todas iguales. Evidentemente, cando é a festa do viño dase máis e cando son festas puntuales dase máis. Pero as festas patronais dase a todos. Dase a opción desde o Concello, ven San Blas, ven San Cristóbal, ven San Benito, ven o que sea, nós temos fijado un tope que son 450 euros, que son entre gaiteiros ou a banda. E preferiblemente damos para que funcione o local as bandas de música del antaño e as gaitas de Portas. Intentamos que precisamente que vayan eles, para que? Para fomentar a cultura deles. Pois últimos 50 segundos para responder a todos estes argumentos e facemos unha pausa. BNG, Partido Socialista e Partido Popular. Bueno, eu como digo, non sei se onde saca o candidato do Partido Popular que non queremos nin un rally mix, nin actividades en Portas. Nos todo o contrario, o que nos gustaría é dinamizar máis o Concello. As ideas que di Manolo son razoables, é dicir, a vez que se fai un evento grande que vai a vir moita xente a Portas, temos que aproveitar ese impulso para facer outras actividades paralelas que enchan ese oco. Pero vamos, non minta e diga, poñan palabras en min palabras que eu non dixen nunca. Xa máis. Só un breve inciso, creo que o da Senda Verde o único que se opuxo foi a Xunta de Galicia, porque non quería aportar diñeiro para facer a Senda Verde. De feito, cando se fixo o puente, o famoso puente, pois hubo que a trancas e barrancas que puxera cartas para poder facelo, senón non se facía a Senda Verde. Eu digo de cando se votou no pleno. Bueno, pero eu refírome a que... Despois todo o demais vai a parte. O único que digo, que me extraña a mí moito, por América, veu neste mandato. O sea, que algo estarei facendo o albergue de Portas, o albergue de Portas é o único de Galicia que ten o CU de calidade, público. Algo faríamos ben. E agora o que estamos intentando é dotalo de servicios, máis servicios dos que ten agora mesmo, para que sea unha aclamación turística.
E a Azucareira estamos con proxectos para que sea un núcleo de atracción turística para que os veciños e todos disfrutan. E de todas maneiras, falas do deporte, casi todo o deporte escolar de asego faise na Azucareira. Casi todo o deporte. E vais a facer máis. E que me digas a min que non fomentamos o deporte ou que non fomentamos coas comunidades de montes, podo che dicir... Hai actividades extraescolares deportivas, por exemplo? O Concello de Portas fai actividades extraescolares como fan todos os concellos da contorna? Cos AMPAs, co AMPA e con todos os demais. Co AMPA, E non estamos axudando ao fútbol, non estamos con baloncesto, non estamos con outras actividades. Entonces... Quedaban ya un segundo só candidato ao Partido Socialista, se os quere esgotar, rematamos xa con este bloque de intervencións. Nada, simplemente que nós queremos facer unha axenda cultural para Portas, para promocionar a participación en todas as actividades dos diferentes colectivos que haxa no Concello. Dotaremos a colaboración coas comunidades de montes e outras asociacións para digitalizar as parroquias e de alguna maneira dotar de todo o que poida ser necesario para que a xente poida de alguna maneira culturizarse. Moi ben, pois facemos, se lles parece, un novo alto no camiño, tomamos folgos e de contado estamos de volta aquí no Contrastes Portas. Derradeiro bloque deste Contrastes Portas aquí en Canal Rías Baixas. Nesta parte do programa imos falar de políticas sociais, de igualdade, da transición ecolóxica, de demografía, de participación cidadá e de transparencia. Temos moitos asuntos que tratar aínda neste debate electoral. Arrancamos, se les parece, coa cuestión das políticas sociais e igualdade e comezamos polo Partido Socialista. Bueno, para os socialistas de Portas, pois o máis importante é o contacto cos veciños e cas veciñas, non? Por este motivo, pois vamos a potenciar a participación cidadá con reunión nas distintas parroquias, vendo as inquedanzas e necesidades en cada lugar, non? Para solventar pois as prioridades e necesidades que teñan. Temos que escoitar a veciñanza porque quizás eles son os motores das parroquias, non? Eles son os máis que nada son eles os que necesitan e o que teñen que demandar. Tamén temos que escoitar a xente máis nova porque ten tamén as súas prioridades, ten as súas necesidades. Temos que axudar tamén os colectivos e as agrupacións deportivas dos concellos e as diversos colectivos que hai, escolas que temos nas parroquias, as escolas de axedrez, por exemplo, de taekwondo, de escolas de fútbol, porque realmente os xóvens son a parte do concello que tense que sentir máis respaldada, non, ahora mesmo. De feito, eu sei que o Concello está facendo algunha homenaxe a este tipo de xente que se destacan dentro do deporte, da cultura, pero que faltan algúns, non están todos aí os que deberían estar, non? Estamos tamén estudando a posibilidade de poder enviar rapaces entre 14 e 16 anos a Reino Unido. Isto é unha posibilidade tamén, é un proxecto que temos de enviálos a Irlanda ou Reino Unido para perfeccionar o inglés. Creemos que tamén que é unha boa iniciativa. Consideramos crear unha escola obradoiro para impartir cursos de formación. Tamén queremos que tamén crear un parque sostenible para os máis cativos na rapeira tamén, non? Queremos quitar de todas as parroquias os ferros e os paus que están aí que non parecen parques, parecen outra cousa, cheos de herbe en asfalto, e crear realmente un parque sostible que sirva para todos, non? Imos que parece co Partido Popular, se seguimos escoitando a cada un dos candidatos. Bueno, deste Concello, ou esta legislatura, como sabedes, tuvemos o problema da pandemia. E fomos uns dos primeiros concellos que estuvemos a carón dos señores maiores, das persoas maiores de todo o Concello, que vivían solos. Desde o principio, desde o minuto 1, estuvemos a carón deles, indo ao supermercado, indo por medicamentos, indo polo que lle facía falta. Eso creo que parece que nos queda moi lonxe, pero non foi tan lonxe, foi aí nada. Entonces, eso aí é onde hai que traballar hai que pensar que o máis do 70% da población de Portas ten máis de 60 anos.
Eso hai que pensarlo. Moi ben. E desde o Concello, o que estamos intentando e que estamos fomentando é que todas as persoas que teñan de grado 3 ou de grado 2 estean atendidas. E ahora mismo, en este momento, están todas atendidas. De feito, empezamos no ano 19 con 9.000 e pico horas, este ano estamos ahora chegando ás 1.500 horas. Eso tamén repercute en un coste para o Concello. Independentemente deso, claro que sí, que estamos fomentando o deporte, tanto de fútbol base como outras actividades. Empezamos ahora con baloncesto, que empeza a haber un equipo aí que está xogando a Liga, coa idea de que se metan en máis actividades, o rally mix, o dos cabaleiros, etcétera, etcétera. E para fomentar de que os rapaces estean no Concello e os rapaces teñan todas esas actividades e que podan desarrollar e que se animen en Portas, por eso estamos facendo as pistas máis ou menos un pouco de xogo nas 4 parroquias. A idea deste Concello é, na Azucreira, que sea o centro neurálgico de todas as actividades para os rapaces, pequenos e non tan pequenos. Por eso se fixeron as pistas de pádel, ahora se vai montar unha tirolina, vai se montar unha torreta de xogo, hai os xogos que hai ali. Pois escoitamos tamén o candidato do BNG. Eu non quería deixar pasar en políticas sociais que temos un problema que podemos barrer debaixo da alfombra, pero témolo aí. Temos xente vivindo en chabolas en Portas, sexa por adiccións ou por problemas familiares que tuveran, pero hai xente vivindo en chabolas, e eso non podemos permitir. Temos o problema da sanidade, que ao final hai moita xente maior. Durante a pandemia había colas para poder acceder ao centro médico, había que esperar fora, chovera, ou fixera sol, non te atendían por teléfono. O PAC de Caldas, que ao final é o noso PAC tamén, o que nos corresponde a Portas, estuvo moitos días sin médico e o grupo de goberno, o Partido Popular, estaba desaparecido, é dicir, non reclamaba. Cando nós fomos a moitas manifestacións desde o primeiro minuto 1, pero a situación do Hospital de Montecelo é exactamente igual, é dicir, ese hospital é o noso hospital, aínda que non este en Portas, e temos que defender, e non se está defendendo. A banca, aínda que, bueno, ao final manténse ali uns días a semana, pechou uns días a semana, é dicir, estamos perdendo servicios. O transporte público, estamos perdendo líneas de transporte público. En axuda ao fogar, bueno, presume, efectivamente, aumentaron o número de horas que fai o Concello. Sí, claro, por suposto, porque é un dereito. Ou vamos a negar o dereito a esas persoas? O que non podemos facer, desde o meu punto de vista, é 3 contratos diferentes en 4 anos. 3 contratos, porque entra unha empresa, logo non quere seguir, entonces sigue a mesma empresa pero con outro nome, queren outro precio, despois problemas, sábelo vostede perfectamente, de que están incumplindo o convenio en canto soldos e en canto horas a tempo parcial. Axudas ao estudo, vostede presume de dar axudas, destinaronse o ano pasado 450 euros a axudas a estudo. Bueno, pois o resto da subvención son a dedo. Antes, na legislatura anterior, que vostede é tenente alcalde, facíase en base a unhas bases, porque nós exiximos que fora así, pois agora decidiu que é máis fácil facelo a dedo, aínda que nos poña un reparo ao secretario. Falaban antes vostede da atención ás persoas maiores, tamén, se lles parece, enlazamos estas cuestións sociais coa demografía. Víamos ao comezo do programa no vídeo da nosa compañeira Alba que o Concello continúa non perdendo poboación. Sí, bueno, en Portas pois estamos perdendo poboación constantemente, 182 persoas teño aquí identificadas nos últimos anos, non? A única maneira de non perder poboación en Portas penso que é ir cos tempos, ir co avance, a digitalización, a sostenibilidade, todo eso axuda a que a xente non marche de Portas. Os servicios básicos que temos que ter nos concellos, que as licencias non se demoren tanto tempo, todos os temas son primordiais para que a xente non marche de Portas, non? Creemos que é o máis importante. Falaba tamén uno este tema un pouquiño tamén co que falaba antes Arturo, do tema do centro médico. Atención a xente de Portas, a xente ten que ter axudas para poder desplazarse ao centro médico, ten que ter axudas para poder ir a facer calquer recado que teña que facer a Portas. Temos que axudar a esta xente, a xente maior ten que estar nas súas casas, ten que estar respaldada, ten que haber un servicio do SAF máis completo, e realmente esta é xente que realmente non vai marchar nunca de Portas, non é xente que vai quedar aí, pero
pero temos que axudar a demais xente a que non marche do Concello. Pois pasamos a palabra ao candidato do Partido Popular, tamén falando de como podemos facer para sentar novos veciños na localidade. Bueno, o primer paso xa se dou, non? Creando ou aprobando o PESON, que se amplía moito a capacidade de poder construir. Ao revés, reduceu. No, bueno, vale. Todo ao revés. A ver, aclárenos entón como é. Bueno, ao revés. O sea, que aprobase un PESON que aumenta a edificabilidade en máis de 3.000 vivendas posibles, resulta que é ao revés. Pero bueno, vale. Poñolle un exemplo. Se tío dis, eu dis. Na zona das Cruces, en Briallos, según o PESON, está previsto que se poden construir 14 casas. En todo Outeiriño, que está dividido en Outeiriño 1 e Outeiriño 2, no PESON, 0 casas. No Outeiriño non se pode construir nada. Entonces, bueno, pues, porque estará protegido por patrimonio, non será por culpa de que non era tal, pero pero entonces se redúcese ou non se reduce? Na parroquia de Romai son 500 parcelas máis que se poden construir, 500. Eu podo construir unha casa, na eira de meus pais podo construir unha casa, si, se segrego ou non. O sea, son pero 500. Nadie pode comprar un terreno. Son 3.000. Deixamos que continúe. Vale. Me alegro, por outro lado, de que digades ahora de que sí, que hai que aumentar e axudar a tal, cando usted votou en contra de que isto iba a ser unha ruína para o Concello se seguíamos aumentando as horas de axuda a domicilio. Cando votei en contra? Sí. Outra vez. Bueno, espero que despois do terminado o debate me enseñe esa documentación donde digue que eu votei en contra do SAF. O sea, a ver. Iso no pleno. Bueno, pues precisamente, eso hai constancia da por escrito. No SAF foron contratos abertos, como te gusta a ti. Sí, pero nos queríamos remunicipalizar o servicio, que fora municipal, non un servicio privatizado. Eso son cosas diferentes, pero votar en contra non votamos en contra do servicio de axuda ao fogar. Volvemos co candidato do PP. Independentemente de eso, bueno, estarme acordando constantemente, xa me perdo. Perdón. Cousas dos debates. Cousas dos debates. Continuamos co Partido Popular. Nos hemos aumentado as horas, estamos fomentando as axudas aos rapaces. A axuda aos rapaces é que un pobo para que poida ter, ten que ter un colexio como Dios manda, que temos, gracias a Dios, un bo colexio, temos a Caliña Azul, temos un centro de día, temos as unitarias que siguen funcionando, e hai poucos concellos da nosa categoría, con a nosa población, que manteñan esos servicios. Pois seguimos falando de demografía, neste caso co Bloque Nacionalista Galego. Sí, aquí hai que incidir no que xa dixen anteriormente, o tema das licencias, é dicir, é imposible que unha familia, alguén, unha parella que quera formar unha familia que se estableza en Portas, é físicamente imposible, porque se tes que esperar 2 anos por unha licencia, mas despois buscar o contratista que che faga obra. Claro, pois un colle e di, pois vou a vivir a Mosteiro, vou vivir a Barro, vou a vivir a Caldas, que compro un piso e entro a vivir ao día seguinte. Entón, é imposible que medre Portas porque non lle facilitamos as cousas á xente, non? Eu, cambiando un pouco de tema, sí que me gustaría falar por transición ecolóxica polo tema da limpieza das franxas de protección forestal, non? Eu creo que a forma de traballar dun concello debería ser, primeiro, informar, segundo, convencer, terceiro, actuar de forma subsidiaria e terceiro, sancionar. Que fixo o Concello de Portas? O Concello de Portas mandou miles de cartas avisando de que vai a caer a todas as plagas do mundo 100.000 euros de multa se non limpia. Todas as cartas tiñan erros, todas as cartas tiñan mala finca. Non che dicían que facer, porque o que che decía é, no, ten que limpiar vostede 0,03 hectáreas, pero sin decirche en donde. E despois, o problema principal é a inacción do Concello. É dicir, o Concello vai a facer algo despois de mandar esas cartas? Porque se hai un convenio con Medio Rural para que limpie X hectáreas, pois podemos empezar por aí, decirle a Medio Rural que a través dese convenio limpie, porque o que non pode ser é que lle mandemos 540 propietarios descoñecidos ao BOE dicindo limpie vostede, o sea, con unha referencia catastral. Quen vai a coller o BOE, vai a buscar a ver se a súa referencia catastral é súa, e que nadie vai a facer. Entón, inacción do Concello. O Concello mandou un montón de cartas, pero non vai a facer nada. Póñolle un exemplo. É moi reciente porque fai de 15 días veu a pleno, ou veu nos decretos do pleno. Resulta que hai unha condena ao Concello de Portas en Búa, en Briallos. Un veciño reclamou ao Concello de que o Concello actuase para que outra finca se limpiase. O Concello non actuou. Este veciño foi a Xusticia, a Xusticia dixo: condenamos o Concello de Portas por non haber actuado.
Condenen costas, 400 euros, pero o mellor de todo, temos un servicio xurídico sen contrato, pero que ni sequera se personou no xuicio. É dicir, o Concello de Portas, de que nos vale mandar miles de cartas, mandar referencias catastrais ao BOE, se despois o Concello de Portas non fai a súa parte? Pois precisamente a introducir estas cuestións das que xa está falando o candidato do BNG, a cuestión da transición ecolóxica, da eficiencia enerxética, cuestións que nestes momentos son de actualidade en todos os nosos concellos, en todo o país. Quenda do Partido Socialista. Bueno, eu que quería comentar é que, bueno, ahora mismo sería moi importante, eu comentei antes que aproveitando todos estes plans especiais que hai da Diputación de Pontevedra, aproveitar todos estes cartos que veñen de Europa para intentar digitalizar, para intentar poñer, digamos, modernizar todo o que é o noso concello, non? O internet é primordial para que a xente nova, os rapaces poidan disfrutar destes servicios, e o que temos que facer en Portas é tirar por aí, temos que avanzar sobre eso, non? A transición ecolóxica. Logo tamén o tema que quería falar do tema dos contenedores verdes de compostaxe, non? Creo que, aínda que é un tema que non está moi, digamos, polo Concello, bueno, moi anunciado, digamos, polo Concello, tiñamos que facer ver á xente, enseñar á xente o como se fai o compostaxe, que a xente pudera, de alguna maneira, ter nas súas vivendas o contenedor, que huera menos gasto á hora do tema de recollida de basuras e todo iso, ter que pagar máis diñeiro ás plantas recicladoras, non? Bueno, basicamente o que quería decir sobre isto. Pois pasamos a palabra ao candidato á reelección polo Partido Popular. Bueno, o tema do composteiro, igual non estaba na casa o día que che foron por la casa, pero bueno. Hai como xa de 3 meses foi un maestro composteiro por todas as casas de todo o Concello pedindo a ver quen xente quería montar un composteiro individual. Todo aquel que se apuntou, hai cousa de 15 días, levouselle o composteiro á casa e explicouse como funcionaba e como tiña que facer. Pero bueno, igual non estábamos na casa todos. O problema é que outros concellos xa o fixeron fai 8 anos. No, eso tamén o fixemos na época coa Diputación. E agora volvémosla a facer. Precisamente. Agora volvémosla a facer. Estamos na segunda volta. Estamos na segunda volta. E bueno, nós estamos coa transición ecolóxica e con eso fixemos cambios das luminarias LED, hemos cambiado a finales de xunio, vamos ter todas as caldeiras de gasoil de todo o Concello cambiadas por peles, todas, non estou falando de unha ou dúas, estamos falando de todo o Concello, o sea, o compromiso do Concello por eso é grande na transición ecológica. De feito, somos dos poucos concellos da Redonda que ten un punto de carga de vehículos eléctricos. Para o Concello xa hemos comprado un vehículo eléctrico tamén, para o fontanero electricista. Fomos dos primeiros en Galicia e de España de montar as placas solares comunitarias para os elementos de edificios municipais. E agora estamos traballando nas asociacións de comuneros para comunidades enerxéticas. Eu teño idea que algunhas que están solicitando e están denegando a participación do Concello para a digitalización, por exemplo, nestas parroquias. Falo de algunhas parroquias como Oriñar, por exemplo, en Portas. Solicitaron este tipo de digitalización para poder terlo a través... A digitalización a que te estás referindo? A fibra óptica, a digitalización de que? Digitalización banda ancha, fibra óptica, todo o que queiras chamar dese tema. O sea, internet, digamos, para que toda... O internet se está implantando en todo o Concello, o que pasa é que levan retraso e tuveron un aplazamento polo tema do COVID, que son dos fondos europeos, creo que en Portas e Telefónica está montando. Vai chegando aos lugares pouco a pouco. Moi ben, pois imos co candidato do BNG, seguimos falando destas cuestións. É certo que esta legislatura avanzouse en aforro enerxético, eso é certo, avanzouse en tratamento de residuos na legislatura anterior, nesta non se fixo nada novo, pero seguimos indo con retraso. Imos por detrás, colocaronse contenedores amarelos, que antes non sabía, teño que reconocer que é así, pero non hai contenedores de cartón, o sea, falta moito por facer, e temos que modernizar o sistema de recollida.
Pero bueno, o que estaba contando vostede é que non é nada novo, é dicir, eso xa está facendo en todos os sitios, ou en outros concellos non se están cambiando as luminarias por LED, o sea, está se facendo en todos os sitios. En fin, eu, a respecto de isto, eu creo que temos que afondar máis en estas cuestións, pero con unha xestión áxil, é dicir, sempre vamos con un retraso respecto de calquer outro concello. En fin. Bueno, pois se parece, deixamos a súa quenda de intervención, continuamos avanzando, introducimos as outras dúas cuestións que forman parte tamén deste bloque temático, a cuestión da participación cidadá e da transparencia. Retomamos a intervención do Partido Socialista. Bueno, en participación cidadá xa comentei antes o que queríamos pois facer, non? Volvo a repetir, potenciar sobre todo as reunións pois cos veciños, cas comunidades, que vendo as inquedanzas e todo que necesitan en cada parroquia, porque vou a repetir, eles son quizáis os motores que nos axudan e que nos poden decir realmente cales son as súas necesidades. Pois damos a palabra ao candidato do Partido Popular para seguir fomentando esa participación veciñal e tamén a cuestión da transparencia. Non sei se neste aspecto está satisfeito co feito nestes últimos 4 anos. Se considera que o Concello é máis transparente agora que no 2019, por exemplo? Eu creo que sí, que é máis transparente. De feito... En que? Bueno, cos veciños, somos máis transparentes. O período de pago está, as contas se levan, o Consello de Contas ten as contas e nunca nos fixeron ninguna reclamación, e todo sigue no seu curso sin problema ningún. Bueno, pois se lle parece, voulle ler un extracto dun informe interno do Concello que di que falta de contratos administrativos que amparen as facturas que se reciben. Cando si existe contrato, se insiste na tramitación de contratos menores, evidenciando en moitos casos supostos de fragmentación ilícita. É dicir, cando estamos facendo contratos menores con suposta fragmentación ilícita, o que estamos facendo é todo o contrario a transparencia, porque se é transparente, sacamos un concurso aberto que se pode presentar todo o mundo. Pero non, vostede contrata a dedo, a quen quere. Ou o servicio de prensa non hai ningún persona xornalista no Concello de Portas. Hai, no? Pero fomos a buscar un candidato do Partido Popular de Ponte Caldelas, no? Exceso ao recurso ao contrato laboral temporal en postos estruturais, carencia de personal con formación adecuada, carencia de formación continua, carencia de registro de contratos e convenios. Claro, se non hai registro de contratos e convenios, onde está a transparencia? Porque a página web do Concello, ou a sede electrónica que foi feita pola Diputación, posta a disposición de todos os concellos, está baleiro. Vostede, calquera hora que nos este escoitando, que vai á página web inmediatamente e vexa o portal de transparencia que está baleiro. Eu non sei canto cobra vostede, bueno, si o sei, porque sei os orzamentos, pero os meus bens non están publicados, e deberían de estar publicados, non? Porque eu din esa información, non? Eu tamén, xa, pero o portal de transparencia está baleiro, entón se me di que avanzamos en transparencia esta legislatura é cero. Non teño que poñer eu. Non, a secretaria non ten esa obriga, eso non é obrigación. Non sei, non, supoño que será do BNG que non goberna, non? Porque claro, cando nos di aquí, non é que fixemos moitas obras, que fixemos, claro, porque vostede é o que domina o que ten a súa disposición o orzamento, non? Pero bueno, seguimos, incumplindo unha disposición real decreto en canto non se facilita a esta intervención a información e documentación. É dicir, a intervención, a secretaria municipal necesita información, por exemplo, dos empregados municipais e non a ten, solicita e négaselle. Entón, claro, é moi curioso que nos fale de que hai transparencia. Transparencia en que? Ainda lle queda ao Partido Socialista 1 minuto e ao candidato do Partido Popular 1 minuto e medio. Bueno, eu decía antes igual, non? Eu decía o tema de que sobre eso decía que non había pois no Concello pois un rexistro contable para dedicar ao tema dos contratos administrativos e convenios que hai con o Concello, non? Entonces, bueno, neste aspecto pois non sei, a transparencia non sei se realmente o que non temos é un rexistro contable, pois non sei que transparencia temos, non? Entonces, pois, bueno, aquí en este caso, pois, non sei tampouco cando se fai un contrato de calquer obra, non sei se realmente, por exemplo, un electricista pois pode subir a facer unha obra de carpintería ou pode facer unha obra así de calquer maneira, non sei se correrá certo riesgo, non sei a prevención de riesgos desas persoas como estará feita, non? Pero realmente pareceme que é algo peligroso de facer. Pois agora é a candidata do Partido Popular. Bueno,
aquí estáse atacando sempre que non hai transparencia, non hai tal, e os contactos menores, como sabedes todos, son legales. E non é que sean a dedo, o que faz son 3 invitacións a 3 empresas distintas. Os contratos verbais son ilegais. Claro, porque non me diga que non minta. Son contratos legais. Faz 3 invitacións a 3 empresas distintas, vai un sobre e a que mellor oferta. Esa está. Son así. E se iso non é transparente, pois, non sei, se non fora transparente, non saldrían adiante. Pero está colgado na página web, como é obligación. Pero teño que colgar unha página web, pero te pregunto. En fin, se quere comento yo máis cousas de... Podemos aproveitar os segundos que nos quedan, se queren para seguir afondando un poquinho máis nisto. O BNG ainda lle quedan tamén a vostede uns cantos segundos. Transparencia, o sea, falanos de transparencia. Cada vez que hai un acto institucional no Concello de Portas, a oposición non se nos invita. Firma do Pexón, ou, por exemplo, fai 15 días, veu a un alto cargo da Xunta a Briallos e non se nos invitou a oposición. En cambio, si se invitan a determinados veciños, non? Tamén mencionaba Manolo antes, fíxose un homenaxe a deportistas. Eu creo que foi pseudo clandestino, porque é que non se invitou aos veciños a asistir, xa non a oposición, nin aos veciños se invitou, porque supostamente como había un pincho despois non había para todos, o sea, que iso non é dicir, como lle estamos facendo un homenaxe a unhas persoas e non se invitan aos veciños a asistir a ese homenaxe. O sea, transparencia nula. Pois deixamos que remate o candidato do Partido Popular e imos xa coa rolda final de intervencións. Vamos a ver, a Gala de Deporte fíxose e só era exclusivamente para os rapaces, non era para cousa pública. Era a primeira vez que facíamos e foi a base foi por aí. Salieron os rapaces que foron de ajedrez, que quedaron campeóns de España, que, por certo, a secretaria tamén puso reparo por a axuda que lle din para ir a Madrid. O sea, aí temos outro reparo máis. Os de taekwondo... A me estar orgulloso de ter reparos, a mí... Non é orgulloso, pero estou dicindo que hai reparos e reparos. Que aquí parece que cada reparo que fago eu é un delito. Bueno, pois, se lles parece, imos xa esgotando os últimos minutos que quedan deste Contraste Portas, arrancamos xa a última rolda, a 2 minutos finais na que cada un dos candidatos aquí presentes se pode dirixir a toda a nosa audiencia, en especial, por suposto, os seus veciños e veciñas, para lanzar esa derradeira mensaxe nesta noite electoral. Pidolles, iso sí, que sexa unha mensaxe o máis limpa posible, sen acusacións ou comentarios sobre os seus contrincantes. A quenda é para o candidato do Partido Socialista, un minuto mirando para aquela cámara. Bueno, o día 28 de maio vaise resolver o futuro do noso ben querido Concello de Portas, e ti decides. Eu estaría encantado xuntamente cos meus compañeiros de candidatura de loitar por el, porque me gusta o meu povo e quero o meu povo. E loitarei para que a xente non marche de Portas. As empresas poidan instalarse no noso territorio, os maiores teñan os mellores servicios de atención e os xóvenes e os nenos disfruten do ocio, da cultura e do deporte. E que o noso Concello sexa un sitio digno para vivir cos mellores condicións en todos os sentidos. Non podemos seguir máis tempo nesta apatía e conservadurismo. Temos que mirar cara ao progreso, dedicando todo o noso tempo e recursos a mirar polos intereses de Portas, con optimismo e determinación. Quizás sexa hora de pensar que nos depararon estes anos de políticas derrochadoras e de mala xestión. O Partido Socialista de Portas ten propostas, ideas, proxectos para o noso Concello, para invertir con criterio e consenso. Vimos a propoñer, a facer e a traballar, porque temos que pensar no mellor para Portas. Gracias, señor Flores. Esgotou xa eses 60 segundos. Imos co minuto final do candidato do Bloque Nacionalista Galego. Tamén aquela cámara. Ben, o próximo 28 de maio o BNG presenta unha candidatura comprometida, con formación, con experiencia e, desde logo, con moita ilusión. Estes últimos 4 temos demostrado que fomos a única oposición no Concello, temos traballado de forma responsable, seria e rigurosa, e sempre con dedicación desinteresada. Traballamos e traballaremos por un Portas máis amable, máis alegre e, desde logo, máis dinámico, non? Un Concello onde vivir e onde traballar. Porque queremos a Portas e queremos a súa xente, pedímosche o teu apoio para as vindeiras eleccións, porque non vos vamos a defraudar.
E, bueno, aproveitando este tempo, queríamos agradecer a Canal Rías Baixas este debate por ser democrático. Moitas grazas. Grazas a vostede tamén por asistir, señor Fontán. Minuto final para o candidato do Partido Popular. 60 segundos, saque la cámara. Buenas, queridos veciños e veciñas. Somos un equipo formado por persoas de Portas e creemos en Portas. E pensamos que desde oposicións moderadas e positivas podemos construir un futuro mellor. Temos un bo camiño andado, pero se o 28 de maio nos volvedes a dar a vosa confianza, nós somos xente de palabra e faremos que Portas siga avanzando polo camiño do progreso e do benestar, sen sobresaltos, e onde todos os veciños e veciñas reciban o mesmo trato e teñan as mesmas oportunidades. Sabedes que tanto a min como aos meus compañeiros e compañeiras nos tendes da man para que o que faga falta. Somos xentes como vós, accesibles e a vosa disposición as 24 horas, os 365 días do ano. Somos persoas que temos en común o gran cariño e a ilusión por traballar por todos vós para facer un Portas mellor. Grazas. Pois grazas, señor Martínez, grazas aos tres candidatos aquí presentes por participar esta noite neste Contrastes Portas, o primeiro dos debates electorais que organizamos aquí en Canal Rías Baixas. Imos xa rematando, pero aproveito xa para avanzarlles as datas dos vindeiros debates que xa temos programados aquí en Canal Rías Baixas. Se les parece, tomen nota do que temos xa preparado para mañá venres, o Contrastes Pontecesures, o luns da semana que ven Contrastes Lousame e o martes o Contrastes Catoira. Todos os debates podenos consultar tamén na nosa canle de YouTube e as datas de emisión do debate do seu concello na nosa páxina web canalriasbaixas.com. Graciñas por estaren aí. Boa noite.